O seu rostro e nome se aluce en bronce no Paseo do Cine Lucense. Joder, que orgullo, non? Antonio Mourelos toca a placa que abre esta ruta e que o máis puro estilo hollywoodense irán ocupando destacadas figuras do audiovisual lucense. Este Paseo do Cine que pensamos que vaya medrando, vámonos a encher de recordos de xente que pasou pola Semana de Cine, que homenaxamos na Semana de Cine, e outra xente que virá, que homenaxaremos ao longo de outros 41 anos, por lo menos. O paseo comeza no Parque da Milagrosa, pretende encher ata o Gustavo Freire este chan de nomes, que, segundo o actor lucense, sobran. Moitísima, moitísima xente. E pareceme unha idea fantástica, porque é a maneira de empezar a recoñecer que, bueno, e empezar a decir, oye, pois pues algo terá esta terra, algo terá esta cidade, algo haberá aquí que nos incita a tanta e tanta xente pues, a dedicarnos a isto, non? No outro lateral, en recordo dos que foron homenaxeados polo grupo Fomiña, descubriuse a placa en honor a actriz Prudencia Grifel. Estaba nunha compañía de teatro e naceu aquí. O sea, que botou aquí 15 días. Marchou, despois xa emigrou a México, e en México foi unha gran artista, unha gran actriz de cine, a abuela, era conocida como a abuela del cine mexicano. A iniciativa enmárcase na Semana do Cine de Lugo, que arrancou hoxe a súa 41ª edición, onde se proxectarán 130 películas de autor de todo o mundo. Empezamos hoxe ás 6 da tarde en diversas salas. Ao longo de hoxe, pues, creo que van 30 películas, me parece, hoxe, entre cortos e documentales, sobre 30 películas. Mañá continuaremos e así hasta o sábado que cerraremos. Unha cita que despois de 4 décadas segue a ser un dos principais eventos culturais na cidade. É un placer tanto desde o Concello como a Diputación colaborar co Grupo Fomiña, que organizan unha semana de autor con unhas películas moi importantes e que é moi difícil encontrarlas nas salas comerciais de Lugo. Neste arranque, aproveitando a visita a Lugo de Mourelos, o director da Semana de Cine presentou o libro do homenaxeado no Auditorio Municipal. Os asistentes recibiron un exemplar que o actor asinou.